tal? Boa tarde. Estamos aquí neste acto para falar da muller e a saúde mental. Hoxe veño a representar o activismo feminista na saúde mental. O lema deste ano é "Sin cuidados non hai vida". E por esta razón, hoxe estamos aquí para reivindicar menos estigmas e máis cuidados para o noso colectivo. Moitas sabemos de primeira man que ser muller nunca foi algo fácil, sempre relegadas ao cuidado do fogar e dos nosos familiares, e lidiando cos malos tratos constantes. A veces a xente se pregunta: que é ter unha enfermedade mental? En vez de preguntarse que motivos nos levan a caer no pozo dos nosos pensamentos. E as razóns están claras. Só con justicia social acabaremos a saúde mental da que tanto se fala. Deixemos de recetar pastillas que parece que é o único que saben facer. E loitemos xuntas e xuntes por un mundo mellor para todas. Hoxe vai polas empleadas domésticas e os colectivos de mulleres que por a súa precariedade sufren máis que ninguén a depresión causada por un sistema violento e desigual. Polas nenas que sufren bullying e que pode costarlles a vida. E gritemos forte tamén contra os violadores e agresores sexuais que crean os traumas irreversibles. E isto non é un estigma do pasado, senón que é unha realidade actual. E por iso digo forte: non nos falta serotonina, senón sobra nos patriarcado. Justicia, justicia. Todas las pompas marchando en reforma por todas las montas, gritando en Sonora, por las comandantas resistiendo en Chiapas por todas las manos, buscando respuestas.
representar outras vidas latexando nos que valga a alegría non a pena, partituras que resoan nas paredes, coreografías enchupadas pola amnesia, en retrousos marear a cabeza, de voltear a cara atrás unha 1000 veces, e o vibrar do melancólico na ollada, cicloxenes e paisaxe de interior, noites en vela, en lúa chea, xuntas querendo dinamitar a dor. Xuntas querendo dinamitar a dor.